Tan só un mes despois do seu lanzamento, a plataforma virtual Salnés Click non deixa de crecer. O espazo online presenta as diferentes ofertas comerciais gastronómicas ou de ocio que nos ofrece a comarca do Salnés. Dende a Mancomunidade amosaron a campaña de promoción que están facer encabezada polo alumnado do Obradoiro de Promoción Turística e Marketing. Se dedicaron durante este tempo a facer spots publicitarios de distintos establecementos que están a funcionar moi ben e polo que me contan desde a Mancomunidade os establecementos cando ven os dos outros lles están gustando moitísimo, co cual están chamando para que acudan e irán pouco a pouco pasando por todos. Unha parte desa promoción consiste en amosar a través de pequenas pezas audiovisuais toda a oferta gastronómica, comercial ou de ocio dos establecementos do Salnés. E gravamos vídeos interesantes de que para mostrar todo o que ofrecen, por exemplo, en restaurantes, gravamos como poñen o plato, toda a hospitalidade que nos reciben. Os vídeos preséntanse nun formato original e novidoso seguindo as tendencias das redes sociais. Lo que hacemos es, seguimos las tendencias, vemos qué es lo que ustedes quieren ver, qué es lo que quieren comprar, las ofertas, lo que quieren visitar y lo mostramos en las redes. Entonces tenemos Facebook, tenemos Instagram, @salnesclick, vamos a lanzar un sorteo, así que esto es primicia total. Va a ser un circuito de spa, así que para el que no nos siga, este es el momento perfecto para hacerlo. Dende a Mancomunidade valoran de forma moi positiva o primeiro mes de vida de Salnés Click. Cada vez máis empresas queren sumarse á plataforma, xa sexa para mostrar os seus produtos ou para vender de forma online. O nivel de crecemento é un crecemento espectacular estamos falando unha plataforma que só afecta a unha comarca, un nivel de crecemento moi bo. Agora estamos coa parte de promoción, en principio o que se necesita é ter moito produto. E despois generar flujos de visitantes para generar tamén ventas, que ao final o obxectivo é as ventas tamén a través da plataforma. Dende os concellos sinalan que é unha ferramenta que pode ser vital para axudar aos pequenos comercios. Eu creo que as novas tecnoloxías cada día teñen máis trascendencia e eu creo que este proxecto de alguma maneira nos vai acercar máis precisamente a este tipo de comercio. Por lo tanto, eu creo que hai que felicitar a toda esta xente porque con moi pouco se está facendo un gran proxecto. A Mancomunidade tamén presentou un novo spot realizado por esta canle para fomentar as compras no comercio local. A campaña complétase con diferentes materiais promocionais, entre eles unha revista online.